queda lá. Sí. Aprobamos, non? Por unanimidade. Sí. Bueno, lo pasamos aos dos. Expediente 60/2026, do procedimento preliminar decreto 1/2026. Es aquí a proposta. Bueno, créditos extraoficiales. Sí, estos son normalmente as facturas que se presentan o día 31 que non se han emitido no ano, entonces hai que aprobarlas en pleno. Son pequena cantidad, creo que non cuanto, non sei, porque aquí hai 2.800, son correctas. Bosende, Fotancares, Recambio, la Voz de Galicia, tal, son todas facturas presentadas o día 31 ou os primeiros días do ano, entonces como son do ano, o presupuesto do ano pasado, pois hai que traerlas a pleno para que se aproben así. Sí, bueno, nos aquí, se me permite o alcalde, vamos a dar un informe de intervención onde hai certos reparos do tema de la que a intervención o aprobou, para que non haxa, bueno, claro, para que se cobre. Pero bueno, iso de facelo verbal, non pode haber na intervención, pois teñen que vostedes empezar a traballar de outra maneira, hai que levar as cousas máis ao día, porque senón, ben, os informes de intervención pois non dan por ben feito esa forma de proceder. Aquí está o informe de intervención, non é? Sí, bueno, vamos a ver, a maioría das veces chamas, incluso os que son, dicen varias veces, siguen presentando tal, entonces que quieres? Pues a outra solución é non pagarles, é dicir, parece que son proveedores, a maioría que se traballa normalmente, son proveedores públicos, xa sei que igual había que pues igual me decían eso, pero bueno, eu penso que hai que pagarles, que son, eso é dicir, entonces, pues bueno, uns olvidos, outros, pues cousas desas que pasan, negocios pequenos moitas veces, que teñen pouca capacidade administrativa e entonces pues fan correndo a última hora tal. Pero máis que nada polas cantidades, por lo que pude observar no informe de intervención. Pero bueno, é simplemente un comentario que fago aquí, a secretaria ten bastante traballo, se hai nada máis. Nada máis. Non, votaremos. Votamos. Que votamos? Nos cortaremos. Ahora? Nos sostenemos. 3 abstencións. Pasamos ao 3, non? Expediente 11/2026, aproximación de orzamento 2026. Bueno, vamos a ver os capítulos e resumir un pouco os capítulos máis importantes do presupuesto. Bueno, o presupuesto son de 2.031.000 euros, do que, pois, por exemplo, partidas 628.000 son de inversión directa, é dicir, un 31-32% do presupuesto, que xa quixeran moitas administracións ter ese porcentaje de inversión real do presupuesto. Mantense o servicio de axuda no fogar con casi medio millón de euros, que leva moitos anos, que é unha competencia da Xunta, leva moitos anos moi mal pagado. Unha competencia da Xunta. Sí, a competencia da Xunta había concellos de todos os carácteres, de todos os colores políticos que amenazaron incluso con devolvelo porque non eran capaces de pagar con 12 euros. Iso non cubría prácticamente ni a mitad do coste de obra. É dicir, bueno, pois a ver, ahora é unha subida da 16, despois o ano que ven a 17 e o ano que ven a 18, que aún non cubre, pero bueno, pensase que é unha subida que vai a subir ahora en 2 anos un 50%. É dicir, iso é un reconocimiento da Xunta do mal que estaba pagado. É dicir, non é iso. Entón, mantense un servicio de axuda no fogar, gestionado polo Concello, cando outros concellos xa non teñen posibilidade, están pasando a mãos privadas, é un generador de fijación de población, é un generador de fijación de empleo, con todos os defectos que poda ter e todas as cousas que é iso. O esforzo que fai o Concello para pôr 200.000 euros encima do que pon a Xunta para iso, é dicir, un 10% do presupuesto, pois, bueno, creo que é de valorar.
Outros gastos, pois, bueno, gastos en personal 916.000 euros, gastos, Podes facer un inciso, Luís? gastos correntes, Axudan a forar. Podes facer un inciso aí? se che dá permiso ao alcalde, non sei que estou falando eu, se é pequeno, É pequeno, sin nada, é medio minuto. Non, simplemente decir que a Xunta pasou de pagar 192.655.000 euros no 2025, agora no 2026 vai poñer 256.200 si vai, sí, para o 2020. está ahora ven unha subida como tiña que estar feita xa, é dicir, hemos reconocido que é unha importante subida do 33%, pero é un reconocimiento de que estaba moi inflamado. É verdade. Eso non ten discusión. Tamén é verdade que o Goberno Central te debe a Xunta, tú sábelo, preto de 3.000 millóns de euros, Xa, pero sí, que será que pode ser verdad que non tes 2.900.000 euros. Si ese imposto, 2.900.000 euros. pero está claro que a parte da administración e a parte infrafinanciada da administración é o Concellos. Fan moitas funcións que non son propias, e agora vamos a ver a parte de ingresos, é dicir, de un presupuesto de 2 millóns entre impuestos directos e indirectos 260.000, 70.000, é dicir, o 13,5% do total son os impuestos que recauda o Concello. Tasas de cobras de basura, de alumbrado tal, 140.000, e despois, bueno, veñen unhas transferencias, algunhas marcadas por a lei, que me parece que son 375.000 da Xunta e algo da Diputación, pero está claro que os concellos dependen e están sin financiación. Deste presupuesto de 2 millóns, hai que dicir que 500.000 euros son de convenios ca Diputación, é dicir, que o 25% do presupuesto son convenios personal ca Diputación. Entonces, creo que dedicar o 24% do presupuesto a servicios sociales e o 31% a inversión reales, creo que é un gran logro de un concello tan pequeno como este, sin deudas, tendo todo o día, sendo o principal creador de empleo do concello, etc. Si algunha aclaración máis, pero creo que os puntos máis importantes, pois, están descritos. Se queredes alguna cousa máis que eu sepa, pois... Quería aclarar a Xulema a favor, porque me parecía importante o esforzo que se fai, evidentemente. Sí, para este ano... Son traballadores que hai que pagarles máis, pero con eses cartos que nos deu o Goberno Central, que digo que preto de que a todo Galicia, preto de 3 millóns de euros, que son moitos cartos. 3.000 ou 3? No, 3.000 millóns pretos, si son 2.900.000. Sí. 2.900.000. Vale, eu se me permite, señor alcalde, en relación, xa que fixo referencia ao tema dos SAF, depois xa paso máis concretamente, se me permite, ao tema dos orzamentos, pero o tema dos SAF, Luís, permítame que lle diga que vostede dá cifras que lle parece, pero hai que dalas todas, non hai que dicir só o que interesa, é dicir, o SAF está financiado, evidentemente. Está financiado pola Xunta de Galicia, a Diputación de Lugo. O Concello, pois, tamén é un parte importante, pero hai que dicir que tamén os usuarios aportan a súa parte. Neste eido, no tema do SAF, os usuarios aportan casi 30.000 euros. O Concello aporta 33.000 euros. Eu creo que sí, que non te salen esas contas. Sí, non los aquí. Contas o personal, contas a seguridade social, contas... Non, insisto, estou falando do tema da que vostede dice moito que a Diputación que colabora, o SAFRA que colabora, aporta 40.000 euros, pero os usuarios aportan 26.000 euros e o Concello aporta 33.000 euros. Despois, a outra parte do SAF, que é a que está financiada pola Xunta de Galicia, que aporta 200, non sei agora, non teño cifra concreta, 200... 190, exacto.
Este ano aportou, este ano pasado, 192, este ano 2026 vai aportar 256.000 euros, e claro, daí ten que poñer tamén o Concello a súa parte. Por que? Non contas todo. Non, estou contando, deixe-me acabar, estou me dicindo, ten que poñer a súa parte. Cal é o que está pasando aquí? O Goberno Central non está poñendo a súa parte, e daí ven ese problema. Resulta moi chamativo e tamén un pouco surrealista que vostedes aquí veñan sacando o peito de que se fai tal, pedindo explicacións a Xunta de Galicia, que é un servicio que depende da Xunta de Galicia, que non é verdade, que é un servicio que depende do Concello, e vostedes, hasta que nos presentamos escritos, trouxemos mocións e demais, e fixamos o imposible para que lle pagaran os kilómetros hasta as dous AF. Non saliu de vostedes pagar os kilómetros, non, saliu de nós. Entón, sacar peito nese sentido non me parece correcto, porque é unha falta de respeto a as traballadoras. Bueno, en relación ao que o voceiro comentou, non sei se me permite, estivemos botando un ollo aos presupostos, aos orzamentos, porque quero dicir unha cousa, hoxe estamos aquí neste pleno e é unha mostra máis de que vostedes traballan a base de improvisación, de isadez e a unha falta de respeto institucional. Porque estes orzamentos, estes documentos que estamos aquí hoxe falando, é o documento máis importante do Concello. Os orzamentos deberían estar presentados, como supoño que saben, antes do 31 de xaneiro. E unha vez máis, se van tarde e mal. Pero o máis grave non é iso, o máis grave é a forma. Convocan un pleno extraordinario. Un extraordinario á carreira e sen necesidade ninguna, cando apenas en 10 días temos un pleno ordinario. Isto non responde a unha exercia administrativa, responde exclusivamente á incapacidade deste goberno para planificar e facer o seu traballo en tempo e forma. En poucos concellos, por non dicir prácticamente ningún, os presupuestos, insisto, un dos temas máis importantes dun concello, se celebran nun pleno extraordinario, excepto que haxa motivos polo cal. Ustedes díganme cales foron os motivos polo que non se pudo facer en tempo e forma. E ainda van máis alá. Remiten a documentación con apenas 48 horas de antelación, por eso fixeron un pleno extraordinario, centos de páxinas de informes técnicos e datos económicos. Claro, non sei se pretenden que un grupo como somos nós, un grupo serio, poida analizar con rigor neste plazo semejante cantidad de información. Para nós é unha tomadura de pelo. E é un intento evidente de impedir que a oposición poida presentar emendas, porque non nos deixaron tempo material prácticamente para presentar emendas. Dende o Grupo Popular témolo claro, hai unha intencionalidade política ocultar a falta de traballo e reducir o debate aquí ao mínimo posible. Dende o Grupo Popular imos cumplir coa nosa responsabilidade, como sempre fixemos, pero non imos falar nin permitir que se siga procedendo desta maneira. Agora vou a tomar os presupuestos. A pesar de todo iso, pudemos estudarlos na medida do posible, os informes aos datos que nos axuntaron. Agora veremos se vostedes fixeron o mismo, porque aquí o voceiro, sí, deu unha leve pincelada sobre eles, pero temos varias cuestións e preguntas que formular ao longo da sesión, se me permite, señor alcalde. Nosotros, o Grupo Popular, analizamos este orzamento dende a responsabilidade e o compromiso con veciños e veciñas de Cervantes. Aunque para vostedes é un mero trámite, nós estamos aquí para fiscalizar, propoñer e mellorar o documento dos orzamentos que condiciona a xestión municipal dun ano inteiro. Como ben dicía o voceiro, o orzamento ascende a máis de 2 millóns de euros, 2,03 millóns de euros, polo que require un análise riguroso na sesión plenaria, non unha leve pincelada. Máis recursos deben traducirse en mellores servicios e planificación, e iso é o que avaliamos hoxe, porque creo que se olvidou ao voceiro socialista, ao voceiro do Grupo Socialista, do Grupo do Goberno, dicir que tamén se aumentou, e nos alegramos, o presuposto en casi 40.000 euros, en unha boa nova. Se me permiten tamén a continuación, ademais de comentar a resposta de se vamos a votar a favor ou en contra destes orzamentos, creemos interesantes, xa que vostedes, como digo, simplemente fixeron unha leve pincelada dicindo os datos que
que mellor lles pareceu, nos vamos facer un resumen, se me permiten, máis completo. Un resumo para que todos os veciños e veciñas teñan unha idea xeral do que aquí se vota hoxe. E seguramente se aproba. Comprobamos que no apartado de ingresos o Concello recauda, como ben dicía Luís, impostos directos do IBI, das parcelas rústicas, 14.000 euros. Do IBI urbano, 140.000. Do impuesto de transmisións mecánicas, do impuesto de coches, 101.000 euros. Do impuesto de actividades económicas, 4.330. Despois, por licencias de obras e construccións, estímase 13.501 euros. En taxas e prezos de servicios, pois o Concello vai recaudando en torno a 50.900 euros da taxa de basura e 61.000 euros da aportación de usuarios do SAF entre un convenio e outro. E, bueno, en total, que dicía Luís, eu entrei un pouco máis en detalle, pero si suman a recaudación de todos estes impostos e todas estas tasas, 139.000 euros. A suma de todo isto supón que os veciños e veciñas aportan directamente os impostos que pagan, os veciños e veciñas de Cervantes aportan 412.000 euros. Eu digo a cifra, Luís dixo o porcentaje. 412.000 euros é o que recibe o Concello de ingresos por parte dos impostos que pagan os veciños e veciñas. Despois, como tamén dixo Luís, as transferencias correntes que reciben as administracións locais, que por parte do Estado da Xunta son... Só facerte un pequeno inciso. Sí, claro. Os habitantes de Cervantes non pagan 410.000, os habitantes de Cervantes pagan a totalidade. O Concello é desimpuestos, sean de aquí, sean de lá, sean de eso. É dicir, que esos son os que pagan directamente. Pero os veciños de Cervantes pagan IVA, pagan IRPF, pagan hogar, pagan todo. É dicir, é todo o presupuesto da Xunta, é todo o presupuesto do Goberno Central, é todas as pensións. Entonces, dícelo como que fan, sí, pagan todo, absolutamente todo, non 412.000 euros, todo. Sí, correcto. Os 2.031.000 euros. Sí, correcto, pero os impostos directos que recauda o Concello son eses, como evidentemente todos os concellos, pero estou dando cifras. Sí. De acordo. Vale, as transferencias correntes de subvencións que dá o Estado da Xunta suman 1.088.000 euros e transferencias de capital, como acaba de decir Luís, e a Diputación e outras, que casi a totalidade son 530.000 euros. Os que dixo sobre 500.000 euros, 530.000. Bueno, porque non algo Concello de eso, non sei. Correcto. Vale, o total de ingresos, pois eso, 2.031.000 euros. No apartado de gastos, o personal, como dicía Luís tamén, ocupa un porcentaje moi elevado, máis do 45%. Sí, 916.000 euros. Despois, en bens e servicios, nas dietas que cobra, o equipo de goberno, o alcalde, locomoción, de eventos e demais, son 1.200 euros. E despois, o que se cobra nas sesións plenarias, cando estamos aquí, que vimos aquí a cada pleno, son 110 euros por concelleiro, estímase que son gastos de locomoción 15.400 euros. Despois, no capítulo de asociacións, pois, destínanse 18.000 euros, unha cantidad bastante pequena. E como dicía Luís, no capítulo 6 de investimentos, o Concello investiu 628.000 euros en inversións, en obras, principalmente. Dende o Grupo Popular facemos a seguinte valoración destes orzamentos, se me permiten. Entendemos que Cervantes necesita uns orzamentos que respondan a unha planificación seria, transparente e orientada ao futuro do municipio. Os orzamentos que aquí se presentan hoxe conteñen aspectos positivos, os cales exclusivamente, casi todos eles, son gracias ao traballo e insistencia do Grupo Popular e está executivo. Dende a oposición conseguimos que, por fin, nos orzamentos se recollen cousas como moi importantes, como o pago de kilometraxe, as traballadoras de axuda do fogar, a ampliación das gratificacións económicas, que vemos que na memoria da alcaldía se recollen tamén, que o trouxemos ainda no anterior pleno, eso tamén foi cousa nosa, para que se amplíe o tractorista, ao peón e ao conductor, o incremento ás axudas ás asociacións. Teño que recordar que gracias a nós tamén
vostedes decidiron darlle 1.000 euros aos gaioleiros, non tiene nada. A AMPA pasou de cobrar, de recibir a axuda de 400 euros a 1.600, perdón. E tamén conseguimos un aumento considerable na petición de axudas de outras administracións. Hasta fai pouco, moitas axudas pois quedaban no caixón, non se solicitaban. Sin embargo, estudando os presupuestos, observamos que indica unha xestión ineficiente dos recursos e un desglose inadecuado das inversións. Vou proceder de maneira rápida a dicilas. Vemos problemas estruturais, falta de planificación de estrategia real, segue sendo continuista. O propio documento recoñece a carencia dunha organización definida. Tamén vemos que son criterios públicos de priorización as axudas ás asociacións, non hai criterios públicos de priorización nas axudas ás asociacións. Estes presupostos recollen outra vez axudas nominativas, que nós evidentemente non estamos en contra das axudas nominativas, pero vostedes están dando a asociacións concretas, o que vimos nós denunciando durante anos. Excluen outras asociacións que teñen moita actividade dinamizadora. Debe haber transparencia e planificación nas políticas de apoio a todas as asociacións. Temos a asociación, vou poñer exemplos, a Asociación San Felipe de Balbos, Teitos de Piornedo, o Teixeiro, a Cambela, e algunha outra máis que ten actividade no noso concello. Por iso, insistimos que, en vez de subvencións nominativas a dedo, a quen a vostedes les parece, creemos que o normal, como España, a maioría dos concellos, é otorgar subvencións de concorrencia competitiva. E, evidentemente, aproveitando para incrementar e reorientar as partidas. Vostedes dan subvencións nominativas, piden, como é normal, pois que este ao corrente de pago, unha memoria descriptiva das actividades e máis, pero iso hai que facelo anterior á convocatoria da axuda e a posterior, cando se vai pagar. Vale? Entón, se se fai de maneira de concorrencia competitiva, creo que todas as asociacións poderían acceder a ter algún tipo de axuda. E senón, está baixo o criterio que vostedes deciden. Porque este ano, vostedes decidiron, estamos contentos de que si fora, de darlle 5.000 euros a maiores a Carqueixa para o proxecto non sabe o nome. Sí, Exacto. Pois, genial. Pero, oye, pois, en vez de 5.000 euros a ese proxecto, que está ben, denlle 4.000, se non hai máis cartos, que sí que hai, agora pasaría a decirlo, pero denlle 4.000, denlle 500 a unha asociación de Piornedo, 500 a San Felipe, que poidan un pouco todas facer as súas actividades. E non, como digo, o vosso advertido. Nula planificación, polo que vemos tamén, unha cousa moi importante, a relación de postos de traballo. Sabemos e entendemos que é un concello pequeno, que carece dos recursos e demais, e as traballadoras, e sobre todo a secretaria, está cunha intensa carga de traballo, pero isto pode traer, está traendo posibles agravios comparativos entre empregados do concello. Non se incluyen as traballadoras de limpeza. Vostedes si tomaron nota do que dixemos, de que había que ampliar as certificacións para estes traballadores, e se o fixeron o tractorista, o recollero, o conductor e peón, pero faltan as traballadoras de limpeza. Eso por que pasou? Primeiro, porque non fixeron ben o seu traballo, e segundo, porque non hai feita unha relación de postos de traballo. Mal. Entón, isto leva a unha consolidación de complementos e axustes en planificación estrutural previa, e por iso temos estes problemas. Despois tamén observamos nestes orzamentos unha nula planificación económica nas partidas presupuestarias. Non é serio que a planificación económica, polo que vemos, se limite, como nas anteriores orzamentos de anos pasados, só arranxo de camiños, que por suposto, estamos encantados de que se fagan, e é moi importante desde o Estado. Pero gobernar é ter unha visión máis amplia. Un concello non pode deixar de lado as persoas
ao tecido social e ao sector productivo, sen prácticamente apoio á cultura e tampouco á participación veciñal. Non se incluye nada desto nos presupostos. A conclusión final que sacamos, pois, é a seguinte: unha falta de rumbo hacia un futuro incerto. Eu, se mo permiten, para non estenderme máis, só dos preguntas. Por que non se consensuaron previamente as prioridades coa corporación? Aunque vostedes teñen maioría xunta, entendémoslo. Pero que malo hai en facelo? Poden explicar cal é o proxecto político que hai detrás deste orzamento, máis alá de pagar facturas e manter esta inercia municipal de arranxar uns camiños? Non sei se me poden responder. Sí, primeiro preguntas. Gobernamos, temos maioría absoluta e non temos por que consensuar con eso. Iso primeiro. En segundo lugar, é un concello con poucos recursos, como se está vendo, e non dá para todo. Estamos falando do 31% dedicado a inversións reais, a facer obras. É dicir, é un porcentaje moi elevado. É dicir, iso é o que fai o concello dentro dos poucos recursos que temos. Esperamos, vamos a ver, un tema que non ven aquí, pero xa que sale todo, que tú lle comentaches, mañá temos reunión co gerente da atención primaria para ver como vai quedar a plaza de médicos e enfermería, que en poucos meses suprimíronse 2 plazas de médico en enfermería, entón anunciaxe o alcalde que nos van a decir que non a todo, que vai a cerrar Boires, que vai a quedar aquí un médico solo, eso é o que lle anunciaches tú por anticipado, é dicir, antes de entrar. Eu vou a dar un dato económico, é dicir, que espero que, claro, que a Xunta dice que non hai médicos, non, ese é a suprimir unha plaza de enfermería. Enfermerías parece ser que sí que hai, pero, bueno, tampouco hai intención de cubrir a plaza de enfermería. Eu vou a dar un dato económico. Esos 3 sueldos con Seguridade Social son 200.000 euros o ano que degradou o servicio sanitario en Cervantes. Me imagino que, se reconocen que non hai médicos e non, farán algún convenio especial para compensarnos por ese deterioro dos servicios sanitarios. Entón, xa se poden facer moitas máis obras. Aquí os convenios especiales son cada diputación. Non hai ningún convenio cada xunta. Como vedes, non será que tanto facemos mal. Porque aí está gobernando, estamos gobernando, non? Pero fan o seu traballo. Pero iso xa faz o seu traballo. Entonces, ese é un dato que está aí. Faise o que se pode, non se pode, ojalá houbera máis recursos, que a veces reconocido vos que os concellos están sin recursos, porque non hai eso. A Xunta reconoce que hasta ahora pagaba moi mal as obras dos AS, con unha subida moi importante. Entonces, con todo eso, se pode facer unha cousa en vez de outra, sí, pero gobernar é elegir. E entonces, pois, elígese eso, que alguna vez acertaremos, que tú parece que dá moito, que tamén dixeches alabanzas ao presupuesto, e outras veces, pois, igual non acertamos tanto, porque somos humanos, pero eu creo que para o que hai, faise moito. Quería decir unha aclaración, sobre todo porque, bueno, primeiro porque son médicos, segundo porque xa sabedes que son a portavoz do Partido Popular. Non é certo que non vaya, o sea, que se dixera que non vai vir outro médico. Dixo Óscar, que non había. Dixo Óscar. Non hai, non que non vaya a vir. A semana que vai non vai vir un médico, está claro. Ou será a falta de previsión tamén. No, perdón. Perdón, sí. Como É verdade. non se creen cousas así, É falta de previsión de moitos anos, porque xa se fala a falta de previsión. Leva razón Eduardo, que foi unha falta de previsión. Vamos a ver, eu penso que en 5 minutos ou 7 minutos, como moito, vamos ser capaz de explicar. Eu evidentemente preocupéme, porque sobre todo pois, vin que houve unha concentración aquí, e preocupéme por ver que iba a pasar co médico. Entón, a resposta foi, se encontráis un médico, ou se encontramos un médico, vamos poñer outro médico, están buscando outro médico. Pero mentras que non encontremos outro médico, non vai haber máis solución que coa médico que hai e con algún reforzo das áreas veciñas poder solucionar. Hai me parece un cupo de 300 e pico de cartillas e outro cupo de 400. Esos son os cupos que hai en San Román. E o de Loires. Entre San Román e Loires. Só hai 700 e pico. Non sei. Sí, non chega aos 800 as cartillas que hai. Entón, cos recursos que hai hoxe, vaise tratar. Ahora,
si somos capaces, calquera de nós, ou desde a Consellería, de atopar un médico que queira vir para Cervantes, porque eso é outro, porque o mellor un médico para a Coruña ou para o centro de Lugo atopas. O problema é que todos sabemos onde vivimos e todos recordamos cando aquí había médico e casa do médico e quedaban aquí, pero os tempos cambiaron. Bueno, dito isto, que no momento que se atope un ou dous van a vir, o que decía Eduardo que efectivamente é unha falta de previsión. E é unha falta de previsión que se ven notando desde o ano 2018. Nos formamos todos os médicos, e médicos hai, todos os anos o examen de formación se presentan entre 15 e 16.000 licenciados en medicina. O goberno central é o que decide cantos médicos se forman para poder ejercer desde ter especialidade. As comunidades autónomas, non solamente as do Partido Popular, todas, do PSOE, de todo. No 18 había unhas previsións feitas. E iso, cando chegou o señor Sánchez, ese documento que está aí e se pode consultar, está dormindo ele agochado nun caixón. Vosotros sabedes que houve 7 ministros, desde a ministra Montó hasta a ministra de ahora, Mónica García, pasaron 7 personas. Ninguna desas 7 personas foi capaz de darlle salida a ese documento. Por exemplo, vamos decir, o CIS de Lugo, que conocemos todos, que é un centro de saúde maravilloso. Pois o goberno central non nos deixa formar médicos ali, porque para poder formar un residente de familia, o centro de saúde ten que estar 2 anos aberto, senón non podes. Ou para poder formar médicos de familia, teñen que haber 4 médicos de familia para poder ter un residente, porque senón, nós que pedimos nese documento, nós e Castilla-A Mancha e Oviedo, o sea, toda esa xente, que esos requisitos que se piden que se flexibilicen. E entón podemos decir que Rajoy tuvo a culpa, e é verdad que naquela época non se formaban tantos, bueno, había outras prioridades, e daquela tampouco había. O problema que temos ahora mesmo, mira, desde o ano 2018 ata hoxe, se houberan ese acordo que se firmou ali todas as comunidades autónomas, hoxe estaría saindo a segunda tandada de médicos de familia e de pediatría. Esa é a explicación. Médicos sobran, o que non hai é especialista. Que a Xunta ten a súa responsabilidade, que leva gobernando con maioría absoluta, desde fai muchísimos anos, que conoce palmo a palmo como se distribuye Galicia, zonas rurales. Mira, haberá outra cousa, Eduardo, haberá outra cousa nas que teñamos culpa, pero neso formamos o 100% dos médicos de familia. Nesa parte de culpa, sí. Cada un ca súa responsabilidade. A Xunta ten a súa responsabilidade. No, a Xunta contrata o 100%. É máis, é o primeiro día que falei, cando foi todo este daqui, que me enterei que se iba Miguel, dixo, se encontramos médicos para aí, mañana. O problema é que topemos un médico que queira vir para Cervantes, pero mañá. O problema é onde está ese médico. Que tanto falamos dela de fijar población e quitarme os servicios por todos os lados. E os primordiales que é a educación, que é a sanidade, que son os servicios de carreteras, olvidamos de todos os gobernos deles. E chegamos a este punto que se despobla todo. Como vai parar? Bueno, pero cada un ten que asumir a súa responsabilidade. O tema sanitario é moi serio na población medicina, sobre todo con o tempo. Totalmente, pero quero decir que voluntad hai, e cartos hai, e vosotros cartos hai, e estás pagando xornadas prolongadas aos médicos, e gracias que os médicos teño que decir que hai unha responsabilidade por parte dos médicos de familia tremendo, porque están facendo horas de máis, pagadas, evidentemente, pero eso se traballa, para cobrar a fin de mes. Pero que hai moita responsabilidade, que prolongan xornadas, que vosotros sabedes que aquí ven xente do Parque de Ferrea tamén, que se mandan, non? Sí. Veñen facer. O sea, estáse facendo un caixa de bolillos, co que hai, pero que non hai. O problema é que non hai. Falta de previsión, isto... Totalmente, acabo de decirlo, desde o ano 2018. O médico non marcha un día. Falta de... Que? O médico pide o traslado, fai moitos meses o ano, Pero están buscando. entonces, é dicir, o problema non é do outro día que marchou Miguel, o problema é de antes. Pero están buscando, pero mira como está nadie como un médico solo tamén. Pero mira como está todo... É que un médico solo, é que non é Pero médico non solo, é se ten Galicia. unha salida, se ten que cerrar o centro médico. Eduardo. Se un día ten un problema polo que Sí. si, ou ten unha gente que marchar, Sí. o centro cerra. Pero non é Galicia Que haxa un solo. servicio dun médico, é que ese médico non dá para todo. Nin é Cervantes, mira, non é Cervantes, non é Galicia, é todo o país, está todo o
país igual. Nos Mira o que estamos pasa. pensando no noso. Xa o sei, pero estou dicindo que é un problema Todo o mundo é estructural. país, decía un Pero- vecino meu, pero que que- pasou para aquel lado e se joder. Todo o Mira, mundo é país. Eduardo, que é un problema global, que nos afecta a todos. Nestas zonas aisladas, rurales, é moito máis difícil. Home, claro, porque se eu quero vir, o médico de familia quer mellor estar en Santiago, non unha Coruña que é Cervantes. Son A ver, Cervantes, son concellos moi grandes, e con moita distancia. E así, encima, non temos... ora, estou segura que a solución e a vontade de solucionar en Cervantes ou calquera outro municipio por parte dos xestores é clara e é poder solucionarlo. Ora, se non hai médicos, non nos poden intentar. A situación é mala e a situación vai ser peor porque o médico que temos está en a jubilación. Entonces, dependendo además da carga de traballo, pues vai aguantar un poquinho máis, un pouco menos, pero temos en uns meses, un poucos máis, un poucos menos, temos moitas posibilidades de quedar sin ningún. É dicir, xa veré eso, entonces xa non temos atención. Sí, é É verdad. dicir, eso. Pero tú sabes que hoxe xa se prolonga, os médicos de familia poden traballar hasta os 72 anos. Permítese traballar, Sí. nós no hospital podemos traballar hasta os 70 anos e os médicos de familia e os pediatras hasta os 72 de forma voluntaria, evidentemente, e moitos quedanse porque é verdade que moitos Van a un tema de salarios, presupuestos, a ver se estamos facendo. Bueno, pero é unha aclaración, non? Para decir que vontade hai. O Evidentemente, problema é que non hai. O paro é cero. Eu dicía de previsión, o que dice Óscar, o presupuesto, previsión a este equipo de goberno. Hai fallos en todos os lados. É máis grave. Vemos que a previsión de sanidade no tema do médico é largo, porque o médico non se forma en 2 anos. Leva 2 anos formado, e se hai A previsión, desde fai 20 anos, é desastrosa por todos os lados, xa o teño dito neste pleno. Hai máis de 20 anos que se leva avisando de que isto iba a pasar, e non se fixo. É dicir, pode que algún fixera menos, pero non va a haber. Este problema está fai moitos anos que había unha jubilación masiva desta edad. Eu levo aquí 27 anos na farmacia, fai máis de 20 anos que desde as organizaciones colegiales médicas levas avisando de que este problema vai sendo agravando, e non se fixo nada dos sucesivos gobiernos que o pensan. É dicir, que é desastroso. Pero hasta hai 2 anos tiñemos 3 médicos en Cervantes. Sí. correcto. Porque, en principio, bueno, xa o programa xa viña en outros sitios. Había Había 3 titulares, ¿Cuántos anos leva Labia con Sí, Mercedes? é dicir, aquí había 3 titulares, entonces como non se trasladaban, estaban aquí, era por unha cuestión. Si é verdad que estábamos, teño comentado, que cando falábamos de algún problema de médicos, dicir, no, isto é un paraíso, é dicir, eso teño que... Isto é un paraíso, estamos, hai moitos problemas en todos os sitios, aquí estamos con 3, estamos nun paraíso, eso teño dito eu 1000 veces, é dicir, xa está. Pero isto, o paraíso xa acabouse. No, pero era un problema evidentemente que se vía abrir, hasta fai nada estábamos con Cervantes, estaba con 3 médicos, como dice Eduardo, Navia leva 15 anos con médico, e Cervantes vía seguir. Evidentemente, agora non hai médicos, non van quitar, o médico de Navia non vai vir aquí a media jornada para que nos tiñamos os médicos, por desgracia. Entonces, Porque nadie necesita como non. efectivamente, entonces, xa que Luís fixo o inciso co tema dos médicos en Cervantes, que é super importante, e fixo tamén mención ao que falei co alcalde antes de entrar na sesión plenaria, e tamén quero que sepa unha cousa, supoño que o escuitou. Eu me puxen en contacto co señor alcalde fai uns días, mostrándolle, bueno, o noso apoio, a nosa colaboración, para exigirlle a Xunta que o antes posible lle dé unha solución a isto. É verdade ou non? Vale. Tamén lle falei co xerente do ULA, falamos do grupo, e falei co alcalde e lle mostrei a miña intención de acompañalo mañá á reunión. E vostede eso non dice, pero digo eu. El dice que prefere que non acompañe. Os veciños deben saber que, oye, que prefiere ir el solo, non sei se queren politizar eso. No, solo non acompañar. Vale, pero ustedes prefieren que eu non os acompañe para exigir a Xunta o mismo. Prefieren ir ustedes solos, non. Despois non digan que nos
non imos en contra da Pero se non Xunta. queres colaborar, igual. Eu estou aquí, isto grávase. Isto grávase. Vostedes queren que nós vayamos a acompañalo mañá a exixirle a xerencia do ULA que axilice isto, sí ou non? Transmitiremos os que vayan o que vayan. Non queren politizado, queren ir vostedes a sacar unha foto ali. Desde o equipo de gobierno. Bueno, veciños que sepan, Eso é moi importante. Eso dice moito de vostedes que politizan. Ese é o problema, menino. Eu sei que por vostede, me dicía, acompáñeme, que vamos os dous a reclamar o mismo. O alcalde e o xefe da oposición. Pero bueno, non sei se manda vostede realmente, se non manda, xa temos as nosas dudas, os vecinos tamén as teñen. Entonces, é unha pena que politicen este tema. Quero que quede claro, en sesión plenaria que conste en acta secretaria, que dentro do Grupo Popular exiximos a Xunta de Galicia o mismo que vostedes, que se axiliza, que se cubra a plaza de médico o antes posible. E como lle dixen por teléfono, volvo ya, que aquí sesión plenaria, mañá acompaño de moi boa gana, sin abrir a boca, pero o que vostede, a súa disposición, señor alcalde, para exigir a Xunta de Galicia que cubra o médico. A súa disposición. Para que non digan despois onde está o Grupo Popular cando é cousa de Xunta. Non, non mostramos todo. Pero vostedes non queren salir con nos na foto. Cando foi do Centro Médico de Salud, cando foi do Centro de Doiras, ya se diste moito de vostedes, creo que non é culpa súa, señor alcalde, senón da mellor que cobra o iso, é sin facer relación. A vostede dixenlle, señor Miguel, dixenlle, oye, cando haxa iso, avisárenos que nos encantados. Vostedes fixeron unha concentración en Doiras e eu fun porque me enterei. E dixenlles, cando haxa calquera outra cousa, conten comigo. E vostedes non queren salir comigo na foto, pedíndolle explicacións á Xunta. Tiene narices. É unha pena. É unha pena que os veciños o verán. Pero bueno, alá vostedes, se vostedes non queren que mañá o acompañe, eu evidentemente estou á súa disposición e á disposición dos veciños para reclamar a Xunta o que faga falta. É son o primeiro día, de acordo? É simplemente Pero que colaboración. Pero non queren, pero negas a que o acompañe mañá, verdad? Moi ben. Non é complicado, é que non é representantes. Eso dice moito de vostedes. Pero bueno, despois, cando salen nas redes sociales dicindo certas cousas, non politicen estes temas, menino. Non permitan politizar menos da corporación estes temas. Estamos falando, como ben dicen, dun tema moi importante. Se vostede cree que fai, despois non me veñen aquí en sesión plenaria. Onde estaban vostedes reclamando a Xunta? Estou lle dicindo que Non tenes que estar en o que teñen é que por médico. Vale. Se non está que por médico, é dicir, si se va a decir, o que teñen é por médico. Pois a ver que se note que presionaron o suficiente para que tengan O médico. sectarismo que É dicir, é ben tú, presiona a Xunta, e di, van a por este médico, e traigo tú, e presenta tú. É dicir, se o que queremos é contraigar. É dicir, traes un médico, é dicir, conseguimos, e vas tú, e preséntalo tú, e sacas tú a foto con él. Non se encarga. Ojalá consigamos. No, pero que van a facer la que queren ir facer a foto mañá ao gerente, Non vamos a fazer a foto, vamos a falar co gerente, que quero que agradecerlle, que sempre, que a outra vez que estuve, non sei se podei mañá ou non, porque teño cosas, pero a outra vez que fomos con ele, recibíunos estupendamente, atendernos estupendamente e presentónos as cousas como son. Nós tamén falamos claro, e tamén eso, debe ser, non? está, é dicir, non tenemos eso. Iso é unha función do equipo de gobierno, e digo, cito o equipo de gobierno, e ten que ir o equipo de gobierno a falar co gerente, que é o que ten que falar. É dicir, está cortado por nada máis e nada menos. Non vamos a sacar, que nos ali non sacamos nin esta vez nin a outra, nin unha foto ali co gerente. Sí, sacar a publicación, pero insisto, que non é o de tema da publicación. Ojalá traigades un médico ou dous os que queirades e digamos, mira a Xunta e mira a Óscar e Encarna que conseguiron un médico. Ojalá. Vou contigo, salgo donde queiras, grava un vídeo para sacalo dicindo, mira, conseguiron eles o médico. Non se trata disso. Bueno, pois xa está. Non fagan demagogia, Óscar. A demagogia fai na vostede. Que iso, non? A demagogia fai na vostede. Nos agradecemos ao apoio.
No, parece no, porque por un lado está dicindo que non está, porque queremos irnos para lá. Ah, que non dicen vos, vale, pues de acuerdo, pero díganlo claramente, os niños están no ben. Pediu cito. Estás a retratar. Temos que falar cousas que te fale o equipo do gobierno. Estás a que non retratar. ten, que non ten por que oír nadie máis, é dicir, co gerente, e xa está. Ui, pero usted sabe o que está dicindo. Sí. Eu vou dicir, eu estou en conversación co gerente, falará os que vayan co gerente. É dicir, eu non podo falar co gerente aquí. Expresarle ao noso punto de vista, e eso. Bueno, Apoyamos, é iso, cada un é responsable das súas palabras. agradecemos que haya apoios, e que sea de verdad, e que eso, que falar é moi fácil. Despois hai que moverse para... Sí, no, si eso é un tal, vamos a ver. Eu que só non digo unha cousa, que menos mal que conseguimos que se gravaran as sesións políticas, porque os vecinos, cando escutan certas cousas, a verdade é que despois é normal que boten as manos á cabeza. Pero bueno, en fin, nada máis que dicir nese sentido. Vale, terminar, tío. Sí, se podemos retomar o tema dos presupostos, nada, simplemente dicir que bueno, que vostedes, ainda que teñen a maioría, se van a aprobar. Nos, unha vez estudiados os presupostos, hai evidentemente bastantes cousas que non estamos de acordo, como ben dixen antes, e bueno, nos temos que botar en conta destes orzamentos. Pues convocámoslo, pero non ten forma. Claro, eu non sei. Por que non o convocaron para dentro de días para poder estudiar e presentar enmendas? Por que tuveron tanta urxencia de facelo esta semana? Pregunto. Porque hai que sacarlo, que xa tiene que estar aprobado aí un mes. É que máis dá que sea hoxe que dentro de días? Había algún problema neso? Pregunto. Sí, tiene que ser urgente, sacado. Teníamos que todo sacado. Pero que diferencia hai de presentado hoxe nun pleno extraordinario? Que este pleno lle costa aos veciños 1.000 euros. Cada vez que vimos aquí, 1.000 euros lle costa. Entonces, bueno, non sei. Simplemente eso, non estamos de acordo, estamos en contra, e nada máis. Vale, pues nada, votamos, ¿no? Sí. Nosotros En contra, xa dixamos. 1.000 euros. 1.000 euros. Sí. No, pero eles están cobrando xa o seu sueldo, teñen sueldo sin nada. Non é 1.000 euros por Sí. Son 100 por multiplica. Son 100, bueno, son 100, non 100, son 110. Bueno, 110 por 6, 660. Sí, pero ustedes están cobrando só Pero cobramos igual, veñamos hoxe ou non veñamos? No, pero na Xunta de Goberno tamén cobran. No. A media, a Xunta de No. Goberno... Mira, a Xunta do Gobierno non está... Sí, É nunca virán. é nunca veis. Pois hai que vir, Debería vir, porque na Xunta de Goberno, entonces vai interesar usted polo concello. Si xa se ve, se non asista a Xunta de Goberno... É por afogar o centro de Ceus. Sí. Bueno, a ver, Que tanto Carlos importante Contra, é 5 focos. Pois, se usted non forrar... Claro, é por afogar, non isto. Non basta, para que poda descubrir agora 6 xuntas de goberno que faltou, pois son as rosas. Menos mal que se andaban as sesións plenarias, porque é un tiñe. Vale, pues,